que ganiña tiña eu de que chegara o descanso, de verdad. Cholo, e ti xa fuches polo café? Fun? Claro, e non me trouxeches ningún, non? Pois non. E por qué? Pois porque cheguei ao jungla e lles dixen, quero un café. E dixerme como queres, solo. E dixen, sí. Entón doume pau pedir outro, porque un solo. Que ao principio non entendi ben, pensei que me dicía, cholo, si son eu, quero un café. E me dixo solo, pero non era cholo, era solo. Eu flipo. Como o da Guerra das Galaxias. Han Solo... Tes unha empanada mental, de verdade, que moito é. Que di que? Mira, o peor non é que non me invites a un triste café. O máis lamentable é o que chegas a inventar para justificarte, que non é normal o teu, de verdade. Hostia, aí o ven. Que pasa, Bruno? Buenas, hello! Home, Hello, non sei se hello, porque pola mañá estamos dormindo. Pero é normal, pode gelar estes tempos que estamos, non? Mira, aproveito. Eu hoxe quería levar uns filetes. Ti apartasme despois un poquinho? Yes! Mirada que me tome, como yes. Pero, que che pasa? Ti comeche Estou quinoa. indo a clases de inglés ahora. Estás indo a clase de inglés? Sí, no. no. Que pasa? Vas marchar emigrado para Canadá ou que A mierda? falar coas vacas. Para falar con vacas. Como para falar cas vacas? Explica. No, espera un momento, porque eu que non entendo é o da... No, a ver, explica. Mira, a carne é moito Prefiro non máis entender tenra. despois de que me expliques, vale? Pero vou Vale, explicar vale, con sabiduría. Como sabiduría? Pero deixalle falar, a ver, A carne é moito máis Espera un tenra. momento, porque pensei que o mellor xa o deducía eu solo, pero non, prefiro que me explique. Eso Vou explicar como un bo profesional. Bella. A carne é moito máis tenra Sí. se tratas as vacas con cariño, se falas con elas. Eu son moito de falar con elas. Tú. Vale. Tira. Dame, tío, ordeña, trempa. Bueno, Vale, está claro. correcto. Pero mira, é porque o inglés, aí onde non me entero eu, porque as vacas e a rubia galega toda a vida, supoño que o idioma de Castelao é Pondal, é Rosalía, é Entendo, Tra. A ver, esa sí. Tra esa a Rosalía, galega sí, sí. claro. Pero vamos a ver, a galega é unha vaca que entende todo. O problema é agora o Angus. O Angus. Pero eso non é un de ACDC. ACDC? Si, home, ACDC. ACDC? ACDC? ACDC, o baile este, as canciones. ACDC. Sí. DC, Pero mira que es burro, como o baile? ACDC, as siglas. ACDC. Sí. Espera. Que cada letra. ACDC. A casa da collona. No. Espera, No. Teño que contradicirte. No, tú. Sinto moito. Mira, ACDC. A cidade da cultura. Que non está acabado. Ni falta que fai. Deixa, tírame Juntos yo. non fan un bo, Bueno. Ostras, flipa. A ver, ACDC. ACDC. Ou Come, AC/DC, tamén se di AC/DC para os que controlan inglés. Sí. Pilláchelo agora. Pero ainda que se dixa en AC/DC. inglés. ACDC, que tal. Que é ACDC, ACDC? Que é? Ti que na máis escoitas aí o... Esa que se explique. O inglés Que é son corta cousa boa. Sí, pero quero saber que é ACDC. É un grupo de rock, é que non sabe nada, porque só nos coita aí as orquestras todas, a Ocaban e esas cousas así raras que escoita el. Mira, sí, o de inglés está moi ben, pero a mí explícame eso de falarlle as vacas, pues eu non o pillo. No, xa explicou que a carne é máis tenra. O que pasa é que eu entendo que ten que ser coa vaca viva. Porque depois unha vez que xa a despezas, por moito que se... No, ainda que leves e lle bajas unha morte desas ecológicas. Depende do corte. Eso tamén depende do narcotráfico. Porque se cortas pola costela, aí non tes con quen falar. Ahora, se veixas aí a lengua, o meu tes unha tarde de parrafada, Ai, que cabrón, tipo, a lingua, claro, porque a lingua... Vámonos, Deixala ali no vámonos, expositori. Bueno, que vou a Vaya, buscar un café ao jungla. Moi ben. Ai, sí, mira, eu un café con leite, se me faz o favor. Eu, se me levas este que xa o acabei, pois xa reciclas. Perfeito, oído, cocina, marcho. Estou ido cocina, pero este é fenómeno, este sacado de Home, é Masterchef. que sí que sabe, non como a ti que non me tras café. Vaya tipo, Oiche, saiuche redonda a xogada, Por que? Porque che vai invitar o café o carneiro, así de clocló. A ti por que lle chamas carneiro? A ver, o que vende peixe é peixeiro, pois o que vende carne será carneiro. Mi madriña... Estamos vos, sí. Estamos vos. Sí. E estamos solos. É É o sí. meu momento. A ver. E digo eu, non estaría ben planificar ti e máis eu unha cea nun sitio ACDC ACDC? ou ACDC? É onde é iso? A casa de Celia. Ai, que ingenioso estás, oxe, sí. Pois mira, a resposta vai ser ACDC tamén. Sí? Sí. A cona da campuda, mire. Mal, pas para lá.
Vamos falar de cara. Pasa para lá, anda. De verdad, vai par de dous. O catarro e a tos. Mira, isto. Se traballara en Supernito, isto non me pasaba. Compra Supernito, todo muy barato y bien colocadito. Compra Supernito, y por poca pasta